Xogábamos ao brilé, a saltar a comba, ao escondite, a liga, saltábamos a liga, saltábamos a corda, a iso de tirar a pedra con non sei como lle chamábamos o avión, me parece, a esas cousas. E bueno, cando éramos pequenos, eu acórdome que era máis pequena, pero pasaban no pueblo, pasaban os morcegos así de noite polo camiño e poñíamos no camiño a ver se lle dábamos dado con un pau. Bueno, que nos divertíamos con calquera cousa. Xogábamos ao pelouro, xogábamos ao escondite, xogábamos... facíamos un columpio nun carballo e baixábamos unha pola abaixo e columpiábámonos. Era o... xoguetes había poucos. O pelouro son 5 pedriñas. Botas no chao e primeiro vais collendo dunha en unha, despois botas un ao aire e colles a outra no chao e pillas a de arriba. Dunha en unha, de dúas en dúas, de tres en tres, pasándoas por debaixo do dedo, collendoas todas. Nós tiñamos moita práctica. Era o... collíamos unhas pedriñas redondas e... Xogábamos á comba, á corda, non? Saltar á corda. Meus irmáns xogaban a amarrá. Sabes que é amarrá? Mira, facían uns ollos no suelo. E despois tiñan un pau así, grande. É unha bola redonda, facíana de madeira, unha bola así. A veces había nos carballos unhas bolas. Botaban así unhas bolas e eles, algunha que furase un pouquiño grande, collían a que era redonda ou facían así unha bola redonda de madeira e xogaban con ela. Poñíanse 4 ou 5 así arredor, ou máis. Un ollo no medio, e despois un ollo en cada rapaz que había. E poñían o pau ali metido. E a amarrá, que lle chamaban, estaba no centro. E despois agarrábana e dicía, aí vai a amarrá. Onde cae, aferrada está. Non lle podías que tocar, porque se lle tocabas, se perdías o xogo. Pero logo iban co pau, e iba un e dáballe. E iba outro e dáballe, hasta que caía no ollo. E despois, para quitala, tamén iban para darlla, para sacala para fora. E era así o xogo. Sempre hai algunha que se atreve ou que... Pero non, era máis ben os rapaces. As rapaces, na miña época, as rapaces, non estabas cos rapaces, así para xogar. Inda que andabas por ali, mezclaba e todo, pero non. Inda era un mal precedente, e iso estáche sempre cos rapaces. Gracias a Dios vai cambiando a cousa. Porque un home é como unha muller e a muller é como un home. Ou debe ser así. Eu, en principio, cando empecei a ser nena, o que empezábamos, deixábamos xogar uns cos outros algo, que nós tivemos a mala suerte de que a nosa nai parecíalle que estábamos xogando que perdíamos o tempo. Entonces sempre nos barraban por ir xogar. Íbamos pois saltar a corda, xogar ao escondite e pouco máis. E despois, a veces, eu acórdome de nena, cando íbamos cas vacas e por aí, se cada xuntábamos 3 ou 4 que íbamos tamén cas vacas máis ou menos para o mesmo sitio e xogábamos ás muñecas, pero as muñecas facíamolas unha pedra envolta nun trapo. Esas eran as muñecas que tiñamos. Ou un trozo de tela ou o que fora, pero muñecas como dai agora non había muñecas. O manro. A nai de Manolo de Codesida, iso gustaballe moito, e corría como unha lavandeira. Gustaballe moito xogar o manro ali no río, e era moi inteligente a rapaza. Ela máis eu, tiñamos aquí o cura que era don Luciano, que en paz descanse, que hai tempo que falleceu, ganámos sempre o premio no catecismo do que máis sabía. Nós sabíamos a cartilla de unha punta a outra.
E despois dábanos o premio o cura. Pero claro, ela sabía e eu tamén, e dicía que sorteáramos a ver quen era a que lle tocaba. Eu dixen, don Luciano, non é moito mío repartilo, porque se lle toca a unha, non queda nada. Era unha rapaza, foi unha lástima dela tamén, ele perdeu unha nai boa tamén. E claro, íbamos, era o que había, o manro, daquela. Eu así tanto non, porque eu non corría moito. Pero ela era boa e Dios no libre. E era inteligente, era unha rapaza moi inteligente. O manro era poñerse os rapaces contra as rapaces, ou xocar as rapaces e rapazas, e poñerse 5 pasos, ali había que correr unhas atrás dos outros, agora xa non me acordaba nem como era o conto. E despois o manro botou, ganou, e aquele non ganou, e aquele... Era un xogo partida ao bolo, unha cousa parecida. Iso era de rapaces, pero era o que había. Daquele non había así non había outra cousa para... o que había. Xogábamos ao manro rapaces contra rapazas, os máis grandes metíanos a pandar aos pequenos para ir chegar á portería máis cerca, xogábamos á raya, a pedra, nós chamábamos a pedra, xogábamos á billarda, xogábamos ao escondite, xogábamos á liga, que despois había liga, bueno, dúas porterías, unha portería, outra portería, entonces escapabas e ibas a pillar, e se te pillaban, ou xa, despois facía con unha pedra, entonces ti, o sea, todo o que podías ti medir, pois avanzaba a pedra. Entonces, claro, se chegaba moi cerca da outra portería, porque defendías aquel marco, digamos, ou para que non chegaran ali, porque se chegaban ali, pois desapandábante, entonces xa volvías para o teu grupo. Era un rollo, pero era moi entretenido. E cando eran os rapaces contra as rapazas, bueno. A liga, non me recordo moito así, pero poñíamonos 4 e despois unha saltaba de un lado, saltaba para outro, por o medio. Ben, era entretenido, pero iso xa xogábamos a rapazas solo. E a pedra tamén xa os rapaces non xogaban moito, o que xogábamos máis compartido era o escondite e o manro, e a billarda. Os rapaces todos eran un pouco maiores que a min, salvo un ou dous, entonces non moi maiores, eran máis 2 anos, 3 anos, máis ou menos, pero eses sí, eses compartían o de mulleres, máis ou menos, digamos, máis a comba, que os rapaces xogaban menos, e a pedra. Despois xogábamos ás canicas, que nós xogábamos con bugalliños desos. Eso xa era compartido. Non tiñamos demasiado xogos as nenas diferente dos nenos, non.